Arredor das once media da mañá, o patio do colexo tornaba cheo de cordas, máscaras e boteiros deseosos por comenzar o seu desfile polas rúas da vila. As máscaras convertéronse nas auténticas protagonistas do martes dentroido de, Entroido de Manzaneda, co seu baile xirando sobre si sí mesmas. Tras pedir o permiso, seguindo a tradición, o fulión de Cesuris foi o primeiro en abrir o desfile. Este grupo, a diferencia dos demais, agrandaron o seu percorrido, achegándose ata a residencia da terceira idade municipal. O Fulión de Sobrado era o segundo en desfilar seguidos de As Maceiras, Vilariño de Conso, San Martiño, A Lardeira, Os Labregos, A Caniceira e pechando o desfile o Fulión da Mourela para cá. A maña soleada fixo que numeroso público se achegara a disfrutar deste tradicional entroido declarado Festa de Interese Turístico de Galicia o remate e xa pasadas as dúas e media da tarde abríanse as portas do pabillón para desfrutar xuntos do xantar popular. Máis de mil persoas se deron cita nesta comida base de empanada, chourizo cocido con patacas e carne o caldeiro. A bica tampouco faltou na sobremesa.